A situación do Príncipe Felipe preocupa e moito a Deputación de Pontevedra. Nos últimos meses, dende a Xunta de Galicia, tras o convenio asinado coa Deputación, lles envían mozos de diferentes concellos galegos, mozos con dificultades que reciben a formación educativa necesaria neste espazo. Ata aquí todo ben. O problema chega cando a Xunta lles está enviando mozos conflictivos, algúns con antecedentes, que sembran o temor e pánico no centro Príncipe Felipe. E que sucede? Bueno, pois sucede que agreden o personal que hai ali, cando escapan cando lle parece ben, van e veñen cando lle parece ben. Hai roubos en Pontevedra que non por parte destes rapaces. E o que é máis grave, que dos outros 200 que pode haber ali, pois resulta que os teñen absolutamente aterrorizados, petando de noite nas portas, amenazándoos con navallas, etcétera, etcétera. Dende a Deputación din que son entre 5 e 10 mozos conflictivos os que chegaron nos últimos meses. Mozos que a Xunta debería enviar a outros centros ou dende a Deputación incluso lle dan a posibilidade de habilitar un módulo para estes mozos cunha problemática distinta e específica os que teñen no Príncipe Felipe. Príncipe Felipe é un centro educativo asistencial, un centro de fogares aberto, no que hai 200 e pico nenos e nenas coas que podemos traballar perfectamente, facer intervencións favorables, reconducir, facer un traballo excelente con nenos e nenas que se está facendo maioritariamente, pero polo feito de meter determinados perfiles que están entre 5 ou 10 nenos, que é unha moi pequena parte, eso incide en que ese problema tan concentrado se convirta nunha problemática xeral que de 10 nenos pasa a afectar a 200. O director do centro agradece o traballo que están realizando os docentes e ten claro que os menores conflictivos non poden continuar no Príncipe Felipe. Pensamos nos traballadores e pensamos nos rapaces de Príncipe Felipe, claro que sí, evidentemente. E por eso estamos aquí. E por eso se mandaron os informes. Porque os informes que se mandaron eran instancias dos propios traballadores. Eran os propios traballadores os que nos poñían de manifesto que con ese tipo de rapaz, con ese tipo de menor, era imposible traballar. Dende a Deputación dan agora un ultimato á Xunta de Galicia co fin de que se poñan as pilas e fagan algo con estes mozos, para así que o Príncipe Felipe poda continuar coa súa labor educadora habitual.